Este é o momento no que o Partido Socialista, Ciudadanos e Boiro Novo selaban simbólicamente cunha aperta de mans o pacto que permitirá a constitución dun novo goberno tripartito en Boiro. O acordo foi posible despois de días de negociacións, poñendo, segundo eles, por riba de todo o futuro de Boiro. Fomos quen de poñer o futuro do noso pobo por riba dos nosos intereses e propoñemos unir forzas e traballar conxuntamente na consecución dos proxectos que melloren a vida dos nosos veciños e veciñas. Nesta última reta final, pois hubo un bloqueo de forzas políticas que nos impedían sacar grandes proxectos. Eu creo que a partir dese momento, que foi un punto de inflexión, que foi o pleno de xuño, hubo que replantearse e buscar un novo replanteamento para sacar a Boiro e, como decían os meus compañeiros, os veciños de Boiro teñen que estar por encima de todo. Nós, no inicio da legislatura, e así o comunicamos, neste caso o Partido Socialista, tiñamos claro que gobernar un concello como Boiro, un concello de dinamismo cultural, social e económico como é o noso concello, non se pode gobernar con 5 concelleiros. O tempo dounos a razón. Decir tamén que o afrontamos con ilusión, con gañas, con traballo, con proxectos e ca responsabilidade que sabemos o pobo agarda de nós. Marcáronse ademais como obxectivos unha serie de proxectos para o que resta do presente mandato, entre os que se atopan a aprobación do orzamento municipal, a dotación dunha residencia de maiores ou a reapertura de Radio Boiro e da piscina municipal, entre outros. Os socialistas con este acordo apartan a sombra dunha posible moción de censura que dende hai algún tempo circulaba por Boiro. Aínda así, o novo goberno seguirá en minoría, con tan só 7 dis dos 17 dos que consta a Corporación Municipal boirense. A pesar do ofrecemento, nin Bloque Nacionalista Galego, nin Iniciativa Cidadá de Boiro, os dous grupos que propiciaron tamén a chegada de Martiño á alcaldía, quixeron entrar polo de agora neste novo goberno. Deixarlle as portas abertas, eles o saben que ten as portas abertas e que se unan a este equipo. Tamén sabemos da súa valía e poder entre todos sacar a Boiro adiante. Tanto Dores Torrado como Carlos Muñiz entrarán a formar parte do Executivo. Asumirán as áreas de Deportes, Mocidade, Feminismo e Igualdade e Memoria Histórica, e Desenvolvemento e Promoción Económica e Turismo, respectivamente, unha vez realizada unha reestruturación do goberno. Os novos cargos no Concello non levarán aparellada dedicación exclusiva ou parcial algunha. Para selar o acordo foi necesario tamén salvar outro cordón sanitario, neste caso imposto por Boiro Novo a Ciudadanos, polo que Carlos Rodríguez veuse na obriga de renunciar ás siglas da formación laranxa. Boiro Novo de entrar no goberno é consecuencia da decisión de que Carlos Muñiz abandone Ciudadanos.